Pois, ainda nos quedan os datos do ano 24, a previsión e os obxectivos para este 25. E chegaremos ao 27 que xa comeu. O ano 24 foi récord, non? Sí, foi agora o ano máis... Pero o récord turístico, o récord de camiños e o camiño portugués que é, despois do francés o segundo ou xa o primeiro? Non, o segundo todavía. Está aí empatando? Casi, é dicir que hai que pensar que o camiño portugués ten 32 anos e o camiño francés pois ten 1200, non? É dicir que entonces isto o máis antigo, o primeiro, vamos, o tamén é primario. verdad que o camiño portugués tamén xa estaba aí porque é unha vía romana, bueno, non? Pero estamos falando do que é o de poñelo en valor. Entonces, planificalo e todo isto. E entonces nos fomos crecendo, por exemplo, para contar os datos dos dos últimos anos. No ano 23, falamos de Compostelas porque é o único dato real, porque hai máis, pero bueno, o único real é que o camiño portugués son 140.000 Compostelas. O camiño francés 220, non chega, 216.000 peregrinos. Este ano, camiño portugués 170.000, camiño francés 236. É dicir, subeu de 20 a 36, 16, e nos subimos de 40 a 70, o sea, 30.000. Isto supón que se seguimos nesta progresión, no ano 2027 nos ou estamos ao nivel do camiño francés ou superamos, non? Que porcentaxe se estima, se calcula que veñen peregrinos pero que non fan a Compostela, que non sellan os datos? Hombre, é moi difícil saberlo, non? Pero podemos falar dun 20%, non? É dicir, por tanto, estamos falando xa de máis de 200.000 peregrinos que pasaron por... Eu sempre falo, porque cando dou estes datos, os dous camiños, é dicir, o camiño da costa e o camiño tradicional, porque en Redondela únense, en Pontevedra únense, en Padrón volven a unir, de Padrón para diante siguen todos tamén. Entonces isto, bueno, pues, estamos falando desa cantidad, que supón, pois, moito diñeiro tamén económicamente, non? E Abel en Vigo, o alcalde, o señor Caballero, por que non señaliza a variante? É unha das cousas que non entendo, non? Que non entendo máis que por esas rivalidades, esas estupideces políticas que a veces ocurren entre persoas, non? Que de repente dicen que, mire, que isto non ten nada que ver con a política, oiga, isto é unha realidade. A mí chamábame xente de Inglaterra, de Londres, de Inglaterra. Oiga, mire, que pasa? Non dejan... Porque o peregrino ten que preguntar, porque non hai señalización na cidade. E entonces, bueno, porque este señor... Se acaba de inaugurar o albergue do Berbés, e, lóxicamente, todos os datos son de que é o máis bonito, porque colle toda a costa... Efectivamente, hombre, sobre todo... E que está crecendo moito, non? Sobre todo por unha razón, e a razón de que os peregrinos que non son, que son de interior, e que lle gusta o mar. Entonces, claro, eso é un camiño... Ir pola Guardia, Bayona, entrar en Vigo, Nigrán, claro. E que ven de Portugal, que sales do Porto. É certo que a parte de Portugal, máis o camiño da costa é o camiño do litoral, porque é un camiño feito con pasarelas de madeira. Correcto. Eu fixen os dous, fixen o que sería o tradicional que ven a media ladeira, que é o camiño vello, e despois o que é agora o litoral, que é por pasarelas. Pero que é precioso, para unha persoa que lle gusta o mar. Entonces, bueno, o señor alcalde de Vigo, con ele, que no ano 2009, tuve unha ocasión de falar con ele, e cando estábamos co tema do camiño da costa, axudoume a marcar o camiño pola ruta da agua, aquela que ven, vai vendo toda a ría hasta Redondela. Ele fixo comigo un tramo, teño fotografías con ele pintando as flechas amarillas. De repente, pois... Na cidade non quere. A máis, mandei un día para falar e dixen que non, ni caso, pero, así, son estas cosas que uno entende. Na parte espiritual, a variante do Salnés, que colle dous centros religiosos importantísimos, como é o Monasterio de Pollo e o Mosteiro da Armenteira, que valor lle aportan ao camiño e que datos manexa o señor Lores? Bueno, eu como datos reales non teño, porque agora non teño moita relación aquí cos albergues, non? Pero, e non sei, e ademais non hai, na oficina peregrino non hai ese control, así como hai do camiño da costa, non hai o camiño da variante, non? Pero, bueno, en cualquier caso, representa cada vez un crecimento maior. Bueno, pois, o nome de variante espiritual naceu precisamente por eso. Cando presentamos este proxecto, que foi no ano 2012,
presentamos aos alcaldes, o presidente da Diputación, naquele momento Rafa Guzán, presentamos aí no Parador. Eu falaba do camiño de Pontevedra ao Salnés, que é o que realmente é. Porque claro, o camiño, Santiago queda ao norte, se ti ves para o oeste non vas ben. Entonces, bueno, empezamos con este camiño e claro, quería ir a Santiago, a Catedral, para decir, bueno, vamos a ver, eu non podo mandar un peregrino polo Salnés e logo non lle dan a Compostela. Es decir, porque claro, estou non enganando. Entón, fumo a Catedral, co canónigo daquele, que en paz descanse, don Genaro Cebrián, e contei e dixen, mira, es que tenemos esto, tenemos el monasterio de Pollo, tenemos el monasterio de la Armenteira, e dice, pues muy bien, y podemos hacer como el camino francés con Samos, pero luego usted, al llegar, después de la Armenteira, vuelve usted para Caldas. Esto foi o que me dixo. E digo yo, hombre, es una pena que estando en Puente Arnelas, pues no utilicemos la Traslatio, la ruta marítima de Arousa, claro. Que bueno, porque claro, si negamos la Traslatio, ¿quién está enterrado allí? Para convencer, entonces dime, bueno, pero Celestino, usted ya sabe que nosotros, estamos hablando del año 2012, o sea que usted ya sabe que nosotros lo de la marítima no lo tenemos muy, en fin, lo de eso de los barcos y tal y cual. Y yo, pero mire, yo le puedo garantizar que un peregrino que llega a Vilanova es un peregrino que empezó por lo menos en Valencia. Sí, sí. Entonces, bueno, pues así tiene sentido. Entonces naceu por esos tres conceptos, o mosteiro de Pollo, o mosteiro da Armenteira e a Traslatio. Iso é o que lle dou o sentido de variante espiritual, que é un hombre que ten moito marketing, que unha vez en Portugal decíame, que pasa, que quere decir con eso, que non estaban de acordo con o nombre, porque me decían, que quere decir que os outros non o son? Decir, bueno, sí que o son. Pero en este caso, acertamos o nome. Hai que explicarlo. E acertamos o nome, e bueno, e gosta. Hai que explicarlo. E a previsión, señalizacións, recuperación, limpeza dos camiños, reposición, o inverno sempre fai fochancas, historias, estropea, a limpeza. De cara a este ano, cales son as pretensións e os obxectivos da Asociación de Amigos do Camiño? No caso do... E como se están portando os concellos do Camiño? Ben, é dicir que teño que dicir que tanto desde as administracións saben da importancia do Camiño e coidas o Camiño. É dicir que nós nese sentido hemos ido desde o ano 99 traballando para ir modificando aqueles puntos negros, sobre todo no cruce da Nacional 550. Ahora quedan un par deles en Caldas, queda un tramo entrando en Pontevedra que parece que se vai a arranxar agora, que facer unha senda peonal para os peregrinos, ainda que veñen polo río, pero bueno, que non é... Non veñen todos. E además, sobre todo, que en épocas de chuva é moi peligroso, non? É dicir que, bueno, ou de noite, hai que medirse. Entonces, prácticamente, o camiño está ben. Fixen este verán pasado, desde Valença, e, bueno, hai tamén un cruce alá en Mos, que tamén me preocupou, porque tamén cruzas a Nacional 550, que non sei como se deixou aquelo, porque realmente ainda que nunha reta, pero... Por unha cuestión de tempo, pero salvo 3 ou 4 puntos... Quedan dos ou tres. O resto, digamos que os concellos están facendo as súas labores de mantemento. Incluso a xente do Camiño. E os concellos que son finais de etapa están, digamos que, volcándose moito, non só a nivel de concellos, sino de o sector privado, as familias, tanto para vivendas de uso turístico, acolledores, albergues privados, casas de comida, restaurantes. Efectivamente, é dicir que eu, por exemplo, no Camiño Portugués, non? Falando dos albergues, eu entendo que os albergues, a oferta pública é suficiente, non fai falta máis, é dicir que ten que haber un albergue público, pero non é necesario que haya 2.000 camas, non. O que ten que facerse na medida que o sector privado bota as súas contas e vai facendo, cada vez está abrindo máis albergues, e o que está pasando, que se bo. E despois, bueno, pois unha das cousas que máis me gusta no Camiño, e concretamente porque eu viví no Camiño Portugués, é que o Camiño non só é un espacio físico, sino un espacio que é a veciñanza do Camiño. A xente do Camiño é que fan valorar o Camiño. Iso decir yo que peregrino, tratar ben ao peregrino, buen camino, non sei que, eso faise, non? É dicir que xente que de repente non se encontra ben e un veciño axuda, eso é Camiño.
É dicir, tú si... Sí, quero un vaso de agua, quere tal... Séntese ben, como vai, boa viaxe... Poñes aquí á sombra. A ver, necesita algo, espera que eu levo... Bueno, ese é o camiño, non? É dicir, o Grecia por mí en Compostela, que é unha das cousas que se perderon, non? E dice, bueno, porque era unha costumbre, eu teño, unha vez que iba con un rapaz, unha señora, eran pesetas, doulle 500 pesetas, e dixe, oye, Tino, mira que esta señora me deu 500 pesetas, e que hago coste? Dice, mira, tú ves, ella ve que tú eres un peregrino a Santiago, tú vas a Santiago, ella no puede ir, a ti te doy las 500 pesetas para que las lleves allí, y reces si quieres por allí. Ella ya cumplió, ahora tú haz lo que quieras, pero ella, con su fe y con su creencia, cumplió. Ahora ti, fai o que queres. E ese o bo do camiño portugués, e o que dá do camiño de Santiago, e o que dá valor e futuro. En 2 anos, ano santo. Sí. Que está pensando Tino e os amigos do camiño? Bueno, nos en seguir, non? En seguir, nós agora estamos co tema que me preocupa, que é o tema dos eses momentos puntuais, non? De xulio e agosto, porque é moi penoso que chegues, claro, tú tes 86 camas, que faz co 87? E que pero bueno, ese ainda pode encontrar sitio, pero que chega ás 8 da tarde, como ten pasado este verán, chega ás 8 da tarde un matrimonio con 2 fillos que veu desde Mos, que dixeron que non había problema de que non hacía falta reservar, chegan á porta do albergue e dicen, pois non, que non hai no dormir, nin aquí, nin ningún lado, que non ten de dormir, e ten que dormir na rúa bueno, incluso un hotel... No, o 15 de agosto... A planificación, xa, pero a planificación... Bueno, pero aí tamén hai algo de fallo de planificación. Claro, por suposto, pero claro, pero que como non se di, é dicir, non hace falta reservar. Oiga, claro, isto ocurre, non? Entonces, claro, entonces tú que faz? Tú que estás ali de voluntario, de hospitalero, onde está a túa labor hospitalaria? Pois buscar un colchón. Pois é moi fácil, unha chamada, un online, un teléfono, unha aplicación. Pois que este verán pasado, no 2024, o sea, que século XXI, todo. Bueno, pois han dormido na rúa en Pontevedra moita xente este ano. Porque en esos días, non pode ser. Habrá que avisar. Bueno, pero que non podemos ir aos Sanfermíns claro. No, pero o que pasa é que van, pero os Sanfermíns son 3 días. O problema é que o Camiño de Santiago é todo o ano, son julio e agosto, non? Entón, claro... Pero digo, sin avisar, sin preparar, sin... Por eso falamos donde durmo, na casa de Por eso falamos de planificación en orixe. Claro. Non é coller e dicir, vamos 50 al Camiño de Santiago. Oiga, mire, que non teño onde dormir. Pois ya me buscarán, dice, no. A ver si non, nin donde dormir, nin donde comer. Exacto. Claro. Se non é prepáreme 50 chuletas. Eso está ocurrindo, non? Entonces, bueno, claro. Habrá que comer, a ver si hai 50 bolos para comer un bocadillo. E logo ya avisaré a Tino Loras e a sus amigos para que nos me busquen un sitio onde dormir. Oiga, que no, que esto sí, en un momento fíxose, pero ahora non. E aí, quen ten máis... Bueno, temos que axudar todos, non? Todos. O camiño é unha cousa de todos, non é... O camiño, xa digo, o camiño non é un espacio físico só, é toda a xente do camiño que ten que axudar aos peregrinos, porque o peregrino leva esa imaxe en nosa. E vai chegar ahora como este rapaz que estaba en Londres aí traballando con meu fillo, que dixo que le había gustado Pontevedra. E que quería venir a Pontevedra. Bueno, pois, non é ese caso, hai moitos casos... Isto é porque eu sei, non? Pero hai moita xente, non? Que é eso, que ven por aquí, por los Salnés, e gosta os Salnés, e mira, e dice, oye, pues, é un sitio bonito que me gusta, que non coñecía. Bueno, e ademais, a seguridade que ten o Camiño de Santiago. O Camiño portugués, digo que é un camiño femenino, porque é un camiño de mulleres que veñen solas, e que é increíble que non pase nada. E non pasa nada. Eu vexo no albergue de Pontevedra que nós non temos diferenciación de dormitorios de mulleres e de homes, e non hai nin siquiera unha mirada lasciva. E levamos 25 anos así. O sea que, bueno... Pero que xa somos maduros, señores. No, bueno, pero que ocurre, desgraciadamente, cada vez vémolo máis, non? É dicir, que esta é a cuestión, non? Que no Camiño de Santiago non ocurre eso. De momento toquemos madeira, que a ver se o apóstolo sigue, como lle chaman, defendendo e axudando os peregrinos. Bueno, e as forzas de seguridade tamén, non? É que eu se digo sempre iso porque non vai a ser que un día o apóstolo Santiago este despachando con el Señor e se despiste. Entonces, bueno, claro que non vai estar todo o día pendente. Entonces, é convente
é convinte que as forzas das corpos de seguridade, que están facendo un gran traballo, tanto a Policía Nacional como a Guardia Civil, e a Policía Civil e a Policía Local, é unha maravilla ir polo camiño coa seguridade que dá, é dicir, porque eu comprobei este verán, e, bueno, porque dá seguridade, senteste seguro. Temos, bueno, Santiago de Compostela forma parte do triángulo religioso mundial, non? E, bueno, isto porque o hai, non se podría inventar. Cantos países querrían ter isto, non? Cantas ciudades ou capitales do mundo querrían ter isto. Entón, debemos de, o que temos, cuidalo e melloralo en todo o que sea posible, non? Pero, ademais, a inteligencia artificial vai a poñer moitas facilidades e moitas máis, digamos que, sí, estrategias de comunicación, de poder saber onde estou, de ubicación, de onde podo comer, onde podo dormir, etc, etc, non? Exactamente, o Camiño de Santiago, vamos, nesos 30 anos que eu vivino, como experimentou e como se está adaptando. Por exemplo, hoxe un peregrino chega ao albergue, o primeiro pregunta é a wifi, a clave de wifi, a contraseña. Bueno, fai 20 anos non se ocurre a ninguén, bueno, todo isto vai en beneficio, e por iso temos que planificar e axudar, e por suposto, nós os galegos temos que ser moi orgullosos de ter a Catedral de Santiago e defendela, e dicir sempre que, bueno, que nós temos moito que agradecer ao apóstolo Santiago por estar aí, non? Roma, Lourdes, Santiago. Exactamente, é dicir que, entonces, bueno, pois, por qué? Porque, bueno, aquí ven, todo o mundo ven xente a Santiago, a ver. Sí, pero ven o religioso e o non religioso, polo cultura, pola curiosidade, pola gastronomía. Que papel xoga a gastronomía? Moito. Que papel deberían... Bueno, o Camiño ten sido protagonista en moitos dos Fitures. E Fiture é a semana que ven ou a seguinte, o 22, 23 e 24. Non sei se vai ir vostede ali, este ano o Camiño non sei se vai ter protagonismo ou non, pero directo ou indirectamente vai estar, non? Sí, porque a maioría dos asistentes á feira de turismo das máis importantes, Fitur Madrid, lóxicamente recoñecen e preguntan no stand de Galicia, de Tour Galicia, polo Camiño de Santiago. Sin duda. É dicir que e vai a seguir, non? Por iso digo que nós temos que seguir, de feito, falaba antes que os concellos e as administracións, sexa do color que sexa, é dicir, saben da importancia do Camiño de Santiago e saben de que para nós, sobre todo porque falamos do pequeno comercio, falamos da xente dos alrededores do Camiño, familias, dos veciños, entonces que un pon a máquina de vending e o outro vende bocadillos e o outro vende unha tirita, é dicir, que o outro un periódico, unha camiseta, un taller de bicicletas que ten que arreglar unha roda, eso está aí cada día. Bueno, e sobre todo en pequenas aldeas que non pasaba ninguén por aí, e entonces hoxe pois ves que hai un restaurante que funciona estupendamente. Claro, isto que son moita xente que pasa por aí, e ademais eu ademais son parteiro daquilo que dice, bueno, oiga, se eu teño un local á beira do camiño que polo que me pasan 200.000 persoas por diante e non abro un bar ou non poño ali unha tenda de algo, oiga, ou moito carto ou senón estou perdendo tempo, non? Que eso non ten nada que ver coa explotación ni con historias, simplemente coa supervivencia e co aproveitamento dos recursos. Señor Lores, é un placer sempre falar con vostede de moitas cousas e tamén do Camiño. Moitas gracias. Bueno, vostede máis eu levamos moito tempo falando xuntos, entón já nos conocemos, pero bueno, xa non sei canto tempo, porque creo que antes do Camiño me parece. Eu era pequeno cando vostede falaba disto. Sí, claro. Pequeno son eu, pero bueno, vamos a ver, vamos a andar esas. Ten vostede menos dun minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín ou as previsións para o ano 25 ou para Xacabeo 2027. Bueno, pois eu resumindo brevemente, decir que a xente que apoie, que aposte polo Camiño, que apoie os peregrinos, que non se asuste, que axuden a planificar, que se fai falta máis albergues, que a xente bote números e que faga a súa aposta, que faga un pequeno albergue, lóxicamente, cada un o seu, porque non vou meter os cartos de nadie, pero que vaya apostando, que o camiño non vai morrer, o camiño vai seguir, o camiño portugués, estou falando de que no ano 2027 superaremos as 200.000 compostelas, entonces, bueno, estamos falando de
unha proyección excepcional e que, lógicamente, é un recurso que debemos aproveitar, que é bo para os galegos e que é bo para o país. Que se cumpla. Moitísimas gracias por estar aquí, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, señor Lores. Hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, moitas gracias. A vos, moitas gracias. Estuvemos con Tino Lores e tamén con Rosana Pérez, deputada autonómica responsable de todo o mundo do mar, da pesca, da acuicultura do Bloque Nacionalista Galego. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición, a segunda deste ano 2025, a semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, saúdos e hasta a semana que ven.